Lembrando a máquina, 1 de setembro, unha data inesquecible. Eu cumpría 6 anos e o mesmo que noutras ocasións, miña nai mercou moitas lambetadas e fixo unha gorentosa torta para celebrar o feito. Mamá, axúdache a poñer a mesa. Abro as bolsas das patacas fritas. Lembrache la laranxada? Eu non paraba quieta, non tiña acougo, ela trataba de me calmar. Xusta, semellas un salillo. Para un pouco, muller, xa merquei todo, non falta nada de nada. Había algo que eu non entendía moi ben daquela. Se eu nacera despois de meu irmán Moncho, por que cumpría os anos antes? Chegou o verán e con el as vacacións. Moncho e eu tiñamos tempo dabondo para pelexar. El sempre teimaba en facer rabiar ao can. Saía co prato das sobras da comida destinadas á máquina e guindáballe ás galiñas. O pobre can corría detrás delas entoulecido ata quitárllelas do pico. Mamá e papá estoupaban coa risa. A min maldita a graza que me facía. Moncho, non o fagas sufrir máis. Xa está ben. Se cho fixesen a ti, habería que verte. Con esas pesadas bromas, máquina aprendera a convivir entre os demais animais da casa. Xogaba cos pitos como se fosen xoguetes. Non lles facía mal, pero chegou a ser o amo do galiñeiro. Non aturaba ver pelexar 2 pitos. Cando isto ocurría, sentábase fronte a eles e cunha pata separábao. Un espléndido día de primavera, despois do descanso da media mañá, os alumnos de quinto B entran na aula máis alporizados ca de costume. Que risa! Eu escachaba cando Pepe lle deu as mondas de plátano e as comeu todas. Debe ter unha fame. Mira que está delgado, tío? Seguro que o pasa ben comendo connosco. Xa leva 2 días rodando o colexio. Sí, é iso que o conserxe non lle deixa entrar. Eu mañá vou traer comida e botolla. Non fai mal, é moi mansiño. A Xusta eses comentarios mesturábanselle cos signos matemáticos. Non presta excesiva atención. Chega a hora de xantar. A Arturo tócalle esta semana servir na súa mesa. Hai lentellas e a Xusta non lle gustan nada. Bótalle unha ollada de complicidade ao seu amigo. Ela xiña entende e bótalle o xusto para enzoufar o prato como a quen que xa as comera. Dona Mercedes obriga a todos a comer cando menos un cullerón do que houbese de primeiro prato.